Ola, nós somos Noa e Candela e hoxe imos falarvos de Emilia Pardo Bazán. Emilia é unha persoa visionaria, valente e pionera. Naceu o 16 de setembro de 1851 en A Coruña, Galicia. Foi unha novelista, xornalista, ensaísta, crítica literaria, poeta, dramaturga, traductora, editora, catedrática e conferenciante española. Faleceu con 69 anos en Madrid por gripe o 12 de maio de 1921. Tivo 3 fillos chamados Jaime, María e Carmen, co seu marido José Quiroga, un avogado español. Casouse na capilla da Granxa de Meirás en 1868, con 16 anos. O famoso Pazo de Meirás foi unha propiedade da familia Pardo Bazán e despois do coñecido Franco. Nel vivía parte do ano. No baixo do pazo tiña o seu sitio de traballo que era unha biblioteca onde escribía os seus libros. A súa novela máis famosa é a chamada Los Pazos de Ulloa, que é unha novela escrita. Trátase dentro do realismo literario español da novela que mellor exemplifica a corrente naturalista, al reflexar a aceptación das teorías positivas aplicadas á literatura. Un dos seus libros máis coñecidos é La Tribuna. Trátase dos problemas laborais das mulleres obreiras da época.